outside is frightful, but the fire... Hola a todos e todas, e benvidos á festa de Nadal, do Cole de Centro. É un placer vernos outra vez aquí, neste salón de actos tan moderno que estamos, en lo que vivimos momentos inesquecibles. Por iso, o primeiro que queremos facer é darnos as grazas a todos, por estar sempre aí apoiando as actividades de todos. Hoxe intentaremos estar á altura de ofrecervos un espectáculo que non esquezades facilmente. Para iso, todos os rapaces e rapazas do cole traballaron moito para poder preparar as actuacións que veredes a continuación. Moito esforzo e horas de ensaio para estar ao máximo nivel. Como todos os anos, poderedes disfrutar de canción, levas, bailes de pañolín. E, por suposto, a obra que nos traen os alumnos da aula de teatro, chamada O Grinch, coa que comenzaremos este Festival de Nadal. Tives algún museo ou ves nada por aquí? Non, eu contacto dixo que había traído. Imos por ali.
Pero vale, pero burro, ¿e quen son os meritraqueses? Pois somos catadores de monstros e criaturas máis famosos do universo. Entón, que se van a chamar? Sócrates o Gris? Sí, o Gris, pero resulta que nós tamén somos criaturas non humanas e podemos tratar a nós tamén. Están inventando unha chanta? No! Sí, seguro, son outra das túas. É certo que chamaste os Menicra? Home, claro que está. Non te entero aquí. E a nós tamén, non ves que non somos humanos? Vai a entrar aquí. Ah, non quero que me vean demasiado. No! Pero vai, non te vengo, cantes que me voy. Pero non somos unha raza, pero desde o tempo non se xí, falou a momia. A non ser que aproveitemos e matemos despois e nos sentimos. Que pensaste? Veña, viste conmigo a donar algo. Collei por aquí. Que bonita está a quedar a árbore do Nadal. Esta vez o Grinch non a vai tirar. A ver, discípulo, que tes pensado como quixeras que árbore de Nadal? Podríamos poñerlle cucarachas, petardos ou cucarachas. Boa idea, creo que fixemos un pouco aquí. Aí está. Creo que había un, pero aquí temos dous. Venga, dispara. Quedaron tesos como dúas momias. E que fai o meu fillo aí? Xa te dixemos, pasamos de negro, queren catarnos a todos. Ti que nos oye? Non sei, a ver. Quita, non me podo mover, pero sí que podo falar. Isto, por que non estropearnos esta Navidad? Hasta o ano pasado. Pero o outro. E hasta aí anos. E por que eres tan malo? Os vellos magos non lle traen regalos polo Nadal. Por eso son malos, porque nunca ninguén se acordou de mí. Oh! Nunca tive un regalo de Nadal. Oh! Paulinho! Conseguímolo, estes dos esforzos caíron na boda e non son capaces de sair. Quitando que se acercan, mirad, son chulísimos. A ver si funcionan. Xónega, pois sí que funciona. Isto ten aquí un botón. Será para descongelar aceite. Prueba o cuartallo. Non, deixa estar en chistina máis. Todos os deseos son verdes.
invitarte a cenar. Pero a ver la tarta, el pastel. Montañas de pastel. Bueno, otro pastel nuevo. Mire que se te va de mano, que si no come un pavo. No se puede cantar. Sí, seguro. E ti vas a empezar por axudarme a facer esos pasteis. Bueno, vale, pero se abre más me dices, marcarlo o... Eu que quería facer unha tostada nesta roque, entre patinete de casa de xorotar. Por certo, os demais olvidaronse de descongelar, chamamos por ele. Tei xa o ano, podo vir máis tarde, se da igual. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow.